parece unha das cousas claras tamén do 15M, que é a impugnación dos sistemas de representación política e que é maior expresión da mediatización deses sistemas de representación política que nada máis, nada menos que a xefatura do Estado que de sustraída a soberanía popular expresada no sufragio universal. Pero por que non invocar o republicanismo non como un activismo do inmediato, pero sí como